Nestes momentos nin están transferidas, nin hai data para a celebración de unha reunión da Comisión Mixta de Transferencias. Pero que había algo máis. Vostedes recordarán que tanto en Madrid no Congreso como aquí no Parlamento Galego, a través precisamente da proposta do Partido Popular, se instou ao Goberno á creación de unha comisión que seguira as infraestructuras. A través da subcomisión de seguimento, que seguíramos todo o que estaba a facer o Goberno Zapatero en Galicia. Pois ben, o Goberno fixo caso omiso ás recomendacións tanto do Congreso como do Parlamento Galego. E aí apareceu unha vez máis o anxo salvador, que era o Bloque, para exixir que a día de hoxe tiña que estar cumplido ese compromiso. Pois ben, a día de hoxe non sabemos nada de esa comisión, non sabemos nada nin tan siquera da súa creación, pero moito menos sabemos de o seu funcionamento ou que vaya a levar algo adiante. Por lo tanto, nós sí que coincidimos en que o Bloque é importante en Madrid, pero o Bloque é importante en Madrid porque iso lle axuda a seguir cas súas prebendas en Galicia e simplemente é importante en Madrid para que poda gobernar o señor Zapatero. A importancia do Bloque en Madrid tena para o Partido Socialista Obreiro Español. Polo tanto, iso nos leva a pensar de que o Bloque asumeu con toda naturalidade o seu papel de tonto útil. Que facerlle caso realmente ao que di o señor presidente tomándolo en serio, pois diríamos que moi ben, pero que o señor presidente leva durante 4 anos facendo ofrecimentos que nunca cumpleu con este partido. O único partido que realmente ofreceu e tendeu a man en este país durante estes 4 anos foi o Partido Popular. O señor Touriño, tanto desde o seu goberno como na súa acción parlamentaria, as súas palabras sempre van no sentido contrario dos seus feitos. Só lle podo decir unha cuestión. Mañán se empezan os trámites de aprobación dos presupostos. Hai unha total actitud de soberbia con respecto a todo o que signifique proposta e acercamento ao Partido Popular. Primeiro que me pregunta a xente, de verdad, e cantos estatutos se foron ao paro este mes? A xente está preocupadísima en estes momentos de que a solución de Galicia está nun estatuto. Mire, eu creo que hai que ser serios. E, efectivamente, Galicia merece un estatuto. Pero poñer en estes momentos, ca que está caendo, co que está sufrindo a cantidad de xente, con 30.000 galegos que se foron ao paro no último ano, cas perspectivas que temos no futuro propio, poñer como a prioridade un texto legal sobre as necesidades da xente quer decir, ni máis ni menos, a preocupación que ten o señor Touriño por todos e cada un dos nosos paisanos e paisanas. Así de claro yo teño que decir por duro que sone. Pero a xente na calle o que quere problemas, quer que esos problemas que están a sufrir teñan solucións reais. E que o primer, pois, digamos, mensaxe de ilusión para o futuro sea que vamos a ter un estatuto, espero que ese estatuto pódase comer, porque moita xente en estes momentos vai a ter máis problemas por levar un bocado á boca que por un novo artículo